Bos días a todas e a todos. Gracias por estar hoxe aquí. Antes de nada, vamos a dar unhas pequenas palabras moi breves para arrancar co importante que son as Feiras de Abril 2025 e doulle a palabra á subdelegada do Goberno que nos acompaña hoxe, María Rivas. Gracias a todos e a todas. Bo día, antes que nada, bo día, alcalde, a todos os alcaldes e concelleiros da contorna. A verdade é que cando me dixeron que viña hoxe aquí a acompañarvos a estas feiras de abril en Val do Dubra, teño que recoñecer, a verdade é que o primeiro que se me pasou pola cabeza foi esa imaxe, non? Esa imaxe que seguramente outras persoas que non sexan daqui tamén pensarían, non? Que é unha imaxe pois un pouco máis folclórica e bastante máis alonxada da nosa terra, non? Pero esa asociación de ideas que é un pouco inconsciente e que ten detrás un gran traballo de promoción e que ten convertido a Feira de Abril nun referente cultural e de enorme atractivo turístico, teño que decirvos que aquí, en Val do Dubra, non sodes nem moito menos que Feira de Abril. É dicir, despois de moitísimos anos traballando, promovendo e preservando a identidade da nosa terra, estas festas de abril téñense verdadeiramente convertido nun referente de gastronomía, de artesanía, de cultura, de música en toda a comarca, como proba a presencia hoxe aquí dos representantes de Santa Comba, de A Baña, de Trazo, de Negreira e de Tordoia, aos cales pois aproveito tamén para saludar. E unhas festas que, ademais, contan cunha longa tradición nas súas costas e que, evidentemente, xa son seña de identidade de Benvibre, do Concello de Val do Dubra e de toda a comarca. Un auténtico patrimonio cultural do que hoxe todas e todos os que estamos aquí vamos e teredes que disfrutar. En poucos lugares de Galicia, teño que decilo, temos a sorte de contar cun mercado tradicional tan atractivo no que a xente da zona dá conta do voso bo facer e tamén da calidade dos produtos que elaborades. E tamén quero salientar a presencia, por suposto, de gandeiros, de criadores e de coidadores que traen ata aquí fermosos exemplares de razas autóctonas ou as exposicións, algo xa vimos aí fora, da maquinaria que marcan ese punto tamén de modernidade. E, obviamente, como en toda boa festa, e máis aquí, en Galicia, non pode faltar o bo xantar e tamén a troula. Quero felicitar ao voso alcalde, a Diego, e a todo o seu equipo de goberno polo completísimo cartel que ten deseñado para esta edición e, por suposto, tamén quero agradecerche, alcalde, a invitación que me permite estar hoxe aquí, coñecervos e, sobre todo, acompañarvos. Sabes, alcalde, que tes ao teu lado a este goberno, a un goberno que está, como ningún outro, ao lado dos pequenos concellos, levando investimentos, levando tamén a súa presenza e, ademais, compartimos plenamente eses obxectivos que persegue esta feira, porque somos conscientes de que para manter un rural vivo é preciso atraer investimentos, pero tamén reforzar ese tecido económico que é a chave para dinamizar os territorios e tamén para atraer poboación. Nese aspecto, insisto, sabedes que ides contar sempre coa man tendida deste goberno. Pero, sobre todo, estas feiras de abril son as festas de Val do Dubra, unha celebración que traerá moitas cousas boas a este concello e que, a vos seguro, das que todas e todos disfrutaredes e disfrutaremos. Así que, parabéns a todos e a todas, que teñades unhas moi boas feiras de abril. Moitísimas grazas. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Gracias, lógicamente, porque estedes aquí. E, bueno, en este acto o único que estamos facendo é cumprindo con unha demanda social, popular,
que desde fai moitos anos piden os veciños de Val do Dubra e que é a celebración das feiras de abril. Unhas feiras de abril que van máis alá dun século, gustaría meter data exacta de cando empezaron e, por tanto, é unha demanda, é falar do pasado, é falar do presente e é falar do futuro. Val do Dubra ten sentido tamén coas feiras de abril e, sobre todo, coas feiras de abril. Organizar unha feira, por pequena que sea e por humilde que sea, é un traballo que todo o mundo sabedes moi grande. Eu quero agradecer a un montón de xentes, desde os que empezan a pensar nos programas, desde os que empezan a diseñar os papeles, desde os que empezan a montar as carpas, a limpar os espacios, a protección civil, a un montón de personas, incluso as autoridades que estáis aquí, que sodes tamén unha parte importante para a promoción da feira, porque sin esas personas é imposible fazer unha feira. E aquí hai moitísimo traballo desenvolvido. Por tanto, a eles hai que agradecerlle o que este, e especialmente a xente que se desplaza a expoñer. A feira, lóxicamente, é un sitio para intercambiar cousas. Por tanto, é importante que veñan as cousas, que veñan a xente que ten a produción, que ten algo que ofrecer. E esa é unha función da feira, de expoñer, mostrar, traer cousas que poden ser interesantes. E a nosa é a de ver esas cousas, manipulalas e mercalas. Eu creo que a feira ten que ser unha feira dos sentidos. Hai que tocar as cousas, porque hai cousas para tocar, hai que escoitar, porque hai moitas cousas para escoitar, desde música, conversas e todo o demais. Hai que saborear, paladar, falamos antes, e hai que olfatear tamén, hai que ler. Por tanto, e eso é a feira. E tamén temos ter un compromiso que a feira ten que ser tamén algo para comprar. É un compromiso comprar nunha feira, é un compromiso levar algo para casa. Un vai á feira e trouxen algo da feira de Benvibre, trouxen algo da feira de Monterroso. E iso é o que fai que outras persoas veñan, e eu estou seguro que en toda a feira hai algo para mercar que nos axuda a que a nosa vida sea un pouco máis fácil ou un pouco máis placenteira. Pero a feira tamén é isto que temos aquí, é relación social, é xuntarse ca familia, xuntarse cos amigos, falar os profesionales, facer proxectos, tomar un vermú, é troula, é esmorga, é bailar. O canto popular decía que as feiras de Benvibre eran paseadoras de mozos e mozas guapas e gastadores de zapatos. Pois eso quere decir que xa había movimiento e había festa. Pero tamén para nós é unha ocasión estupenda para moita xente que baixa aquí para mostrar o noso patrimonio natural e cultural. É unha ocasión única destes 3 días para visitar zonas como a Fervenza, o Castelo de Portomeiro, o Picoto de Rial, esta área recreativa que temos aquí ao lado, estupenda. Por tanto, é unha ocasión para vender tamén o noso patrimonio. E tamén é a gastronomía. Non hai feira sin gastronomía. E deste ocasión de degustar de petiscos, e deste ocasión de ver os nosos restaurantes, e deste ocasión do pulpo, da empanada, da cachena, dos doces, da larpeirada. E iso é a feira, algo placenteiro tamén e algo dos sentidos que dicíamos antes. E tamén temos que aproveitar este acto que ten unha dimensión social, lóxicamente, para vender o noso concello como un concello que ten servicios, que ten patrimonio, que ten calidade, e neste momento onde a vivenda está sendo un problema para moitos xóvenes e andan buscando sitios para ubicar a súa residencia. Val do Dubra cumple esas condicións. En Val do Dubra se pode vivir tendo servicios e tendo calidade de vida, e, por tanto, tamén é ocasión para vendernos. E nada máis, 1000 primaveiras, 1000 abriles para Val do Dubra, 1000 abriles para a Feira de Abril. Bueno, pois nada, eu quero ser moi breve. Para min, obviamente, é unha honra poder darlle a benvida a esta nova edición das Feiras do Abril 2025. Isto vai moito máis alá do que é un mercado para vir, para chegarse. É unha zona para compartir,
para xuntarnos, para poder falar, para que se achegue xente de fora, que veña a coñecernos, e como ben dixeron desde antes, un evento destas características ten detrás o seu traballo. Eu espero que todas e todos poidamos disfrutar de todo o feito, que está feito con moito cariño e desde logo con ganas de que poidades vivilo e sentilo. Como dicía, o que quero aproveitar as miñas palabras para agradecer a todos aqueles que fan posible que un evento destas características teña razón de ser, as veciñas e veciños por poder compartir, aqueles que colaboran, aqueles que se achegan coa súa artesanía hasta aquí, aquelas empresas, tanto locales como de fora, que colaboran para que isto sexa unha realidade, aos nosos operarios de obras que estas semanas previas a unhas feiras como estas teñen que multiplicar os seus esforzos, e tamén non me quero esquecer, obviamente, da Protección Civil de Val do Dubra, que ademais mañá terá un simulacro ao que estades convidados ás 12 da mañá nun ano no que non me quero esquecer que foi desde logo un punto de impulso para a nosa agrupación de Protección Civil por esa defensa que fixeron, ese achegamento que fixeron a Valencia a axudarnos dos desperfectos da Dana. Para eles quero pedir un aplauso porque creo que é merecido e fala moi ben de Val do Dubra. Outra das cuestións máis destacables probablemente destas feiras de abril 2025 é esa aposta, obviamente, por destacar a nosa agricultura, a nosa gandería, esas degustacións que teremos agora, o gando que chegará mañán, a ruta dos cabalos que tuvemos que desdoblar diferentes quendas para que casi todos aqueles que se puideron apuntar poidan disfrutar do noso patrimonio natural mañán a ruta. Pero unha das cousas máis salientables e dentro dese contexto da artesanía é o obradoiro de ourivaría que se ten desenvolto nas últimas semanas en Val do Dubra, que empezou con unha pequena idea pero que se foi magnificando e tuvo moitísimo éxito, o que fai que hoxe ás 6:30 da tarde teñamos un desfile de xoias dunha artesana, Susi Gesto, un evento que ten a colaboración de Artesanía de Galicia e que imos a poder ver desfilar con xoias, algunhas delas elaboradas por veciñas e veciños de Val do Dubra, pola Asociación Avante, polos membros de Envellecemento Activo, por escolares dos nosos centros educativos e tamén veremos unha exhibición da nosa cesteira local, Sara Viña, que tedes aquí neste recuncho e que invito, como non, a comprar, como decía antes Antonio, a Sara e a todos os demais, pero temos xente da nosa terra aí tamén nese pasillo central a que animo que visitemos e que poidamos ver todo o que se fai. Como decía, ese desfile que terá lugar hoxe é un bon momento para vir e para chegarvos a ver tamén como desfilan as nosas veciñas e veciños. É unha aposta nova. Seguirá, obviamente, a música xa dende a tarde e un cachiño de noite. Polpeira, como non podía faltar de outro xeito. Mañán esa ruta cabalar, ese simulacro. Outra vez comida e máis música co trío noso local Alborada. E xa o luns, obviamente, como non podería ser de outro xeito, temos que rematar coa festa da empanada. Coa festa da empanada, con máis degustacións e con máis música. Co cal, o tempo vai nos a respetar, porque xa vai a deixar de chover agora para empezar a disfrutar e a empezar a gozar destes días. E pouco máis podo dicir. Dar as gracias, moitísimas gracias a todos, e non me quero esquecer daqueles que están ali atrás, naquel recuncho, dese non o vertedoiro de Niveiro. Non o vertedoiro de Niveiro. Temos que aproveitar cada momento. Ricardo, tiño apuntado no meu discurso, ainda que non me fixaras a seña, iba a dar a mensaxe. Temos que aproveitar cada segundo, cada oportunidade, cada momento que teñamos para manifestar o noso rexeitamento social, o noso rexeitamento como concello a un proxecto que queren implantar en Val do Dubra e que non vai aportar ningún tipo de beneficio. O noso compromiso ca nosa terra ten que ser firme e sobre todo nun evento como é o de hoxe, e por iso non podíamos deixar en nombre de todos, ademais en nome de toda a corporación, é un mensaxe que queremos lanzar, ese non ao vertedoiro de Niveiro, que estou convencido que se peleamos e seguimos traballando intentaremos conseguilo. Non quero xa
Non quero enredar máis, dar as gracias a todos os asistentes, os membros da Corporación de Val de Dubra que nos acompaña prácticamente a maioría deles de todos os grupos municipais, o cal agradezco persoalmente, tamén obviamente a todos os alcaldes da nosa contorna e concelleiros que veñen en representación dos seus concellos e a Protección Civil aquí representada e a subdelegada do Goberno de España en Galicia, María Rivas, por ternos acompañado hoxe. Agora, sin dilatar nada máis, vamos a dar paso ao noso grupo local Regueifa, que cada ano crece máis e máis. Para o ano que vamos a ter que meterlle máis metros de carpa porque xa non collen. O sea que a bailar, a cantar, a disfrutar das festas, a disfrutar das feiras do Abril 2025. Viva Val de Dubra e vivan as súas feiras.